traemos por urxencia porque este goberno non quixo traer por ordinario a moción para a retirada dos semáforos de Xoán 23 e Teniente Domínguez. Se nos alegaba e se nos traslada un informe dicindo basicamente que non se trae a pleno esta moción porque o acordo que propón o Partido Socialista nesta moción sería nulo de pleno dereito. Aquí hai dúas cuestións a debatir e por iso a presentamos a hora de urxencia. Primeiro, nós consideramos que coa lei na man cumplimos os requisitos legales de plazo e tempo forma para que esta moción sea debatida e incorporada no orde do día. De feito, na primeira convocatoria foi incorporada. 2 horas despois se retira, non sabemos por qué. Ahora se nos di porque sería un acordo de nulo de pleno dereito. Nós podemos traer varios números de mocións e exemplos traídas a este pleno, e o alcalde ten comentado máis dunha ocasión, cuestións e mocións sabendo claramente que os acordos que se iban a tomar o Concello non era nin é competente, e ainda así se debatiron e así se trasladaron. Por qué? Porque isto é o órgano de debate político, e nós traemos aquí esta moción para que se debata políticamente, e o posicionamento dos diferentes partidos políticos que conforman este pleno. Queremos saber si políticamente os partidos políticos que conforman o pleno están a favor de manter os semáforos ou de retiralos. Que despois o órgano competente que teña que tomar esa decisión sea un ou outro nos parece correcto, pero calquer xustificación xurídica de quen é o órgano competente pasa previamente por decisións políticas. Todos os puntos que estuvemos tratando hoxe son decisións políticas. O acabamos de ver no punto anterior. É a decisión política deste goberno trasladar 34.000 euros para poñer o parque do pabillón. Por eso entendemos que nos asiste a razón. E se o gran problema é os acordos que propoñemos, quero recordarlle que propoñemos o primeiro, que parece ser o gran polémico, o Concello de Grove comprométese, non estamos obligando a ninguén, comprométese a retirar de xeito inmediato os sistemas de control de semáforos. O compromiso é político, a partir de aí hai que tomar as medidas legales. E insisto, aquí se ten debatido monarquía, república, autodeterminación, axuda ao povo saharaui, etc. Pero é máis. Recordo como o día 28 de xaneiro a este pleno se truxo unha moción que se aprobou por unanimidade donde un dos puntos poñía reextinción do contrato do equipo redactor do Pexón, e creo que o pleno non é competente para iso, que iso é un acordo de xunta de goberno, e se votou por todos unanimemente e non houve problema. De tal xeito que consideramos que se nos está dando unha excusa de mal pagador, pero con esa excusa xa se está reconocendo un problema interno, porque di a locución que excusatio non petita, accusatio manifesta, e aquí están dicindo xa, sin debate político, que isto non se pode tratar. E ademais, queremoslo dicir claramente, parécenos que isto é unha imposición do Concelleiro de Seguridade, o señor Bea, porque a cambio nos di é que podedes facer rogos e preguntas ou podedes pedir a miña comparecencia. Nós non pedimos comparecencia, nós queremos que haya un debate político sobre unha moción que presentamos en tempo e forma. E, por certo, levamos 4 meses preguntando polos semáforos, 4 meses, 4 plenos. E agora, cando presentamos a moción, é cando se nos di que podemos seguir preguntando. Non, fartámonos de preguntar. E, por certo, o anunciamos no pleno anterior. Máxima, ademais, cando o alcalde no anterior pleno indíxonos que era unha cuestión que o goberno estaba replantexando e que poderíamos falar. Curiosamente, presentamos a moción e se nos convoca unha reunión, pero para falar de semáforos. Pero o chamativo de todo é que na prensa o concelleiro delegado de Seguridade anuncia que eso non se saca, anuncia que eso é demagoxia, anuncia que os veciños están encantados e anuncia que se van a poñer máis. Entonces isto é unha contradición. Se nos chama unha reunión para, pensábamos, debatir a nosa moción e a nosa proposta, que se chegáramos a un acordo estábamos totalmente
dispostos a retirala, pero xa nos anuncia en prensa que automáticamente que eso non vai a ser así. De tal xeito que a reunión foi non para debatir sobre semáforos sí, semáforos non, senón para que o concelleiro sacara informes e sacara datos para decir que prácticamente isto dos semáforos é unha panacea. Nós o que queremos é abrir un debate político para decir, señoras e señores concelleiros, os 17, a día de hoxe hai outras alternativas para control de velocidade, para a seguridade dos peóns, que estamos a ver que isto xenera unha polémica social cada día máis importante. Hai unha plataforma que ten máis de 6.000 sinaturas a día de hoxe. Non podemos vivir de espaldas á realidade. Recordo de este goberno que o fixo co pexón e así pasou o que pasou. Hoxe nós creemos por urgencia isto. E se o acordo consideran que é nulo de pleno dereito e que hai que poñer, instamos ao órgano competente a que evalúe xurídicamente a súa retirada, e estamos dispostos. Pero nós traemos aquí a órgano político que é o pleno da corporación o debate político, porque queremos coñecer e saber as diferentes alternativas e o que opinan cada un dos grupos políticos que conforman este pleno, para, en ese momento, tomar decisións. Non entendemos esa retirada porque, insisto, creo que un precedente, polo menos en estes 4 anos, que é a primeira vez que non se traslada unha moción e non se incorpora unha moción para ser debate, sabendo que posiblemente o que se acorde non se pode levar adiante, porque nós non temos competencias nin en Madrid, nin na Xunta, nin en outros órganos administrativos. E aquí se teñen tomado acordos que pedían que España fora unha república, que para min é respetable, porque aquí estamos para debatir políticamente. Somos políticos, nin xurídicos, nin interventores, somos políticos, e desde logo o Partido Socialista estamos aquí para facer política. E esta decisión é unha decisión política. Por lo tanto, insistimos, pedimos o apoio para incorporar esta moción á orde do día e poder debatila, e que despois, por suposto, cada un libremente exprese a súa opinión e se debata. Por lo tanto, insisto e reitero, pedimos que o apoio mayoritario, e quero recordar que isto se ten que facer por maioría absoluta para que se poda incorporar e tratar, por eso pedimos o apoio de todos os membros para que se debata. Despois cada un opinará o que queira, pero para que se haga o debate político neste pleno. Moitas gracias. Vamos, por tanto, a votar a inclusión ou non da moción no pleno. Votos a favor? Moi ben. Agradezo a rectificación feita polo goberno, pero se puderan haber aproveitado varias semanas de debate e de lío. Pero bueno, en definitiva, é a primeira mostra do que viñamos coñecendo e sabendo. Creemos que a política e as decisións van por maioría e non por imposicións de mantenimentos dun goberno. Pasamos a tratar a moción. A moción titúlase Pola retirada dos semáforos de Xamente 3 e Teniente Domínguez debido á polémica social que isto está levantando. É unha moción que, como presentamos o día 12 de marzo por registro, esperamos que todos os partidos políticos teñan unha copia dela. É unha moción que consta de 6 páxinas e donde sí queremos facer un relatorio da mesma. Todos sabemos que o goberno do Grove toma a decisión de implantar uns sistemas que se nos di que é para un control de velocidade e se lle dá unha empresa Bilbomática Beicar o Grove UTE, que tamén nos chama un pouco a atención, Bilbomática Beicar o Grove UTE, se lle dá a concesión e a xestión destes sistemas de control da velocidade. Pero un dos primeiros problemas que xa atopamos é que realmente non é un control de sistema de velocidade, o que é un semáforo conocido como en vermello. É dicir, se se pon en vermello, saltas, multa, sanción, retirada de puntos. Se non, non é así. A súa implantación xa xenerou problemas porque todos os que somos conductores sabemos que en moitos sitios, carreteras e localidades cercanas a nós
Hai semáforos que de repente se poñen en vermello, ti reduces a velocidade, pasas e automáticamente pasas en ámbar e non recibes sanción. Iso é unha das primeiras polémicas que xurde con este sistema. Por lo tanto, é un sistema en vermello. E é un sistema que nos discutimos xa a súa legalidade porque entendemos que hai unha serie de cuestións que non están claramente definidas. O propio Concelleiro de Seguridade, en varias das súas declaracións, falando deste sistema, decía que, claro, cando a crisis aprieta, hai que agudizar el ingenio máis que nunca, e se non hai dinero para conseguir pagar servicios, pois hai que buscar fórmulas alternativas. Isto é unha fórmula alternativa de recadación de cartos. E despois, bueno, en outras cuestiones que os ciudadanos cumplen as normas, hai que sancionalos, e claro, alguén que vai a máis velocidade, pois hai que sancionalos, e hai que ter máis que nunca controlados. Di que todos os que non atendemos, porque temos que incluir todos os que nos atendemos os excesos de velocidade que están regulados nun casco urbano, pois lóxicamente temos que ter sancións económicas. Así pois, iso todo é discutible, pero en base ás declaracións feitas polo propio Concelleiro vemos algunhas das xustificacións reais deste sistema. E, aparte, como dicía antes, temos que decir que, primeiro, é unha xestión privada. Cando nos preguntamos por esta cuestión, o Concelleiro nos comentaba, máis menos, e se non é certo que nos corrixa, que do recaudado polo Concello do Grove, o 60% vai para a empresa, para esta UTE, e o 40% queda para o Concello do Grove. Iso foi o que se nos trasladou. E decía que a empresa dese xeito se financiaba o servicio e que o Concello recuperaría, que a empresa recuperaría parte da inversión feita a través das multas e que unha porcentaxe quedaba no Concello do Grove. Tamén temos serias dudas do seu funcionamento e vemos como hai a Asociación, por exemplo, Europea de Automobilistas que indicaba que existía unha situación como mínimo de alegalidade sobre o sistema de cámaras, sobre o espazo-tempo hasta que cambia a vermello e que che salta de ámbar a vermello e que debería de haber un control, unhas auditorías totalmente testadas. Cuestión que se di que ahora non é necesario, porque se nos decía outro día na reunión que como non é un control de velocidade, pois non necesitamos facer medidas, por lo tanto non corresponde que o Centro Español de Meteoroloxía faga medidas sobre esta cuestión. A partir de aí, hai varios concellos onde se implantaron estes sistemas, pero visto a repercusión social e visto as puntos negros, vamos a dicir, que este procedimento e este sistema levaba adiante, están procedendo a súa retirada. O que está claro é que se nos di que é unha cuestión de seguridade aos peatóns e de control da velocidade, cousa que, por certo, nós non podemos obviar ni negar e hai que tomar medidas. O que sí que decimos é que hai outras propostas. Así tamén na exposición de motivos dicíamos que desde a entrada do funcionamento deste sistema o señor Beas, Concelleiro de Seguridade, declaraba que están moi satisfeitos co mismo, que se notaron unha reducción da velocidade e que era un sistema que para eles era moi válido. Destaca que nos seus 3 primeiros meses solo os semáforos puxeron alrededor de 200 multas, pero que afirma ademais, e isto salía na Voz de Galicia o 17 de outubro de 2014, os veciños están encantados coa medida e que van a poñer máis porque así o pediron varios veciños.
A pesares das queixas, tamén o di o concelleiro señor Bea, a pesares das queixas dende o Concello están máis satisfeitos cos resultados dos radares e coas cámaras que vixían os semáforos en vermello. Bea tamén insistiu en que os veciños do Grove son máis cumpridores que os turistas, porque, iso tamén o dixo na reunión que nos convocou outro día, dixo que na reunión que comentou outro día, dixo que solamente se multaran o 15% das sancións foran para veciños domiciliados do Grove. Solamente. En números absolutos, 500 sancións. 500 sancións. Eso quere decir que das 3.300 sancións, máis menos números redondos, que con estes datos podemos definir, 3.300 sancións, 85% van para a xente de fora do Grove. E despois presumimos que o Grove é un pueblo turístico e de excelencia turística. Ao mellor non é a fórmula máis axeitada. Porque ademais recorda que en outros anos a media era moitísimo menor e temos que recordar que a implantación destes semáforos é a partir, máis menos, do ano mitad do ano pasado, verán do ano pasado, e ademais comentaba que por algúns problemas de tasación e de instalación, sobre todo no semáforo do Xoán 23, que había unha serie de dúbidas e que entonces hubo unha serie de sancións e de multas que non se levaron adiante. Quere isto decir que posiblemente estaremos falando que desde xullo a agosto hasta decembro do ano pasado 3.300 sancións. Destacable a cantidade de sancións postas nos 15 días da festa do Marisco. 15 días da festa do Marisco. Hai un informe legal presentado por Rexistro, se non recordo mal, o 3 de marzo no Concello do Grove, que xa cuestiona moi seriamente a legalidade desta situación. Así pois, nos plantexamos xa en varias cuestións e preguntas que era necesario reflexionar, que era necesario paralizar este sistema e que abríramos un debate para presentar propostas, outras alternativas, que as hai e estamos vendo como en outros concellos se impoñen. E polo menos no Grove deberíamos de plantexalas. O que son famosos badéns, que máis ben son os resaltes, que están en moitísimos sitios e que si regulan a velocidade. Poderíamos estar falando de semáforos que cando o peón quere cruzar pulsa e se provoca o cambio, pero hai unha característica destes sistemas: non van ao bolsillo dos infractores. Por lo tanto, vemos cada vez máis que os argumentos vanse centrando na recaudación. E, polo tanto, queremos trasladar todos estos. Decide máis que hai un descontento social con todo este sistema, porque, como estamos vendo, vai ao bolsillo, pero hai outras cuestións que tamén queremos analizar. Se nos decía na reunión convocada polo concelleiro de seguridade que un sistema de radar, como hai en outras rúas ou en outras zonas, un sistema de radar, se ti vas a 95 km por hora, supón unha sanción económica e unha retirada posiblemente de 6 puntos. Pero, curiosamente, ti agora vas a 54 ou vas a 100 e o coste económico e a retirada de 4 puntos é a mesma. Por qué? Porque é saltar en vermello. Non é un control de velocidade. Non é un control de velocidade o que se fai. Pero mire, cando empezamos a recabar informacións, hai cuestións que xa nos empezan a preocupar aínda máis. Porque si se nos traslada un informe que o sistema é legal, que nos cuestionamos seriamente, per defeito, hai cuestións como que, decía, para nós non é un argumento decir que solamente se multou a 500 veciños, 500 accións foron para veciños do Grove, e iso sobre un 15%. Estamos a falar de moito máis. Estamos a falar que, me corrigirá o señor interventor, porque igual os datos non son moi correctos, pero por imposto de vehículos
de tracción mecánica estaremos a recaudar uns 600.000, 500.000 euros, unha cantidad así, un pouco máis menor. 480.000 euros, máis menos. Bueno, pois os datos que nos tiñamos eran de 480.000 euros polo imposto de circulación. Ti pagas por ter un coche e circular e poder usar a vía pública. Perfecto. Este sistema, por certo, o lixo, en torno aos 900.000 euros de recaudación dun ano, 12 meses, por un servicio que todos temos que defender. Recaudación, multas de tráfico a 31 de diciembre de 2014, partindo que isto se instalou no mes de verán, xullo 2014, 6 meses, 320.000 euros. 320.000 euros. En 6 meses se recauda máis do 80% que se recauda en un ano polo imposto de vehículos de tracción mecánica. E desos 320.000 euros, o Concello quedase con un 37-40%. Non se queda con toda a cuestión. Polo tanto, aí estamos vendo unha clara xustificación deste sistema. Unha clara xustificación deste sistema. Segundo, preguntamos, e aquí creo recordar que no mes de outubro, novembro, cando xa empezaba a crecer e a aparecer esta polémica social por los semáforos, si se estaban cumplindo todos os requisitos legales que isto requiere, porque aí temos que saber, somos conscientes de que hai un vídeo, hai unha cámara que está grabando, e iso está legislado, porque hai unha lei que é a Lei de Protección de Datos que é moi estricta a ese respecto. E nos preguntábamos, está constituído o fichero de datos de titularidade pública para a instalación deste uso de rede viaria? Non se nos contestou, porque cando non fixemos esa pregunta non estaba, porque sale publicado o 16 de xaneiro de 2015 no BOP. Requisito imprescindible para isto. Vamos a plantexar unha cuestión. Todas as sancións postas antes desta publicación dudamos sean legales. Dudamos se sean legales. Por qué? Porque non se estaba cumplindo requisitos de protección de datos que marca a lei cando tes unha cámara, porque estamos grabando datos que implican datos personales. Así pois, cuidado con isto. Non queremos pensar que o organismo que vela pola aplicación da Lei de Protección de Datos veña ao Grove e nos abra unha inspección, porque a saber as consecuencias que pode traer esa cuestión. Pero que máis? Antes de tratar todo isto, fai poucas semanas podemos apreciar nos medios de comunicación como concelleiro e salían unhas fotos que se modificaban estes semáforos e se nos decía que íbamos a pasar a ser o primeiro concello de Galicia donde o espacio que vai entre que se pon a luz fixa en ámbar hasta que se traslada a que cambia a vermello aumentábase nun espacio de tempo que se falaba que eran 4 segundos cando no resto estaban a 3. Algo xa estamos recoñecendo. Volvo a decir, excusatio non petita, accusatio manifesta. Quero decir que si estas propias actuacións xa están delatando algunha cuestión que non é acorde. Estas cuestións, informes legales, rentabilidade económica, obxectivo recaudador, dudas na aplicación da súa legalidade, creación dos ficheros, a sanción económica que acompaña e a pérdida de puntos que acompaña esta situación, xa nos levaría a reflexionar a calquer político do Grove que este, ao mellor, non é o mellor sistema válido. Pero que, ademais, estamos a ver a contestación social que este sistema está levando. Por todo elo, nos presentamos esta moción donde recollemos nos acordos que, primeiro, o Concello do Grove comprométese a retirar de xeito inmediato dos sistemas de control de semáforos de foto vermello na Rúa Xan 23 e Teniente Domínguez. O Concello do Grove non tramitará máis multas recollidas por este sistema. O Concello do Grove revisará o seu plan de seguridade vial facendo un maior fincapé na educación e concienciación e implementando medidas de seguridade coercitivas sin penalizacións destas características.
E aí é onde nós queríamos chegar, abrir o debate para a proposta e estudio de diferentes sistemas alternativos que funcionan e que serían válidos. O que se chama resaltes, o que se chama semáforos, digamos, clásicos, donde controlan e outras cuestións que estaríamos abertos. Pero claramente estamos a ver como isto é unha cuestión económica. Por certo, a propia policía nos trasladaba non fai moito as súas grandes dúbidas sobre este sistema, porque hasta fai pouco este sistema, o propio que sancionaba era o que facía o trámite das multas, cuestión que nos xenera bastantes dudas. Pero é máis, polos datos que nos temos, isto, ademais, non é que ti te saltes en vermello o semáforo e xa tienes unha sanción, é que, ademais, se nos explicaba que é os membros da policía local os que revisan un vídeo de 8 segundos e que determinan, en base nas características, se van dous coches moi xuntos, que se non, e os que determinan finalmente que se ponga a sanción. Por lo tanto, xa temos outra preocupación, que é o subxectivo que é levar adiante un sistema destas características, porque despois quen tramita e quen gestiona toda esa información é unha empresa privada, que se non estamos tamén mal informados, ese sistema está posto pola empresa aquí, un informático que traballa cos servicios municipales para levar iso adiante. O que se chama a nivel xurídico custodia de prova tamén nos xenera bastantes dúbidas, porque desde que iso queda grabado hasta que se revisa e hasta que finalmente se tramita e se ponga a sanción, son cuestións certamente dudosas. Por lo tanto, plantexamos, primeiro, debate político. Segundo, reflexionemos, paremos isto e retiremos este sistema e abordemos si hai que facer un plan de seguridade, si hai que controlar a seguridade e si hai que ter un control dos peóns. Se nos daba tamén informacións dos accidentes que se reducían. Nós temos serias dudas de que realmente hai alguna relación causa-efecto de que os semáforos conleven a todo isto, cousa que cuestionamos. Pero, en calquer caso, desde logo, sexamos claros e teñamos a ben recoller o que nos dicen os veciños e veciñas, e desde logo eu lles pido que con esa reflexión e análisis paralicemos isto, retiremos esos semáforos e abordemos outras alternativas para control de seguridade, de velocidade e seguridade dos peóns que existen, que son válidas e que desde logo non ten tanto perxuicio económico. E insisto e reitero, en moitísimos concellos xa están coa retirada deste sistema, están comprobando que por diferentes causas é un erro. Gracias. Ben, primeiro dicir que, bueno, alégrome de que recapacitase o equipo de goberno ante digamos, ese rodillo que aplicou o señor alcalde para non querer debatir un asunto que sabe que lle xenera desgaste, porque o mesmo alcalde sabe e coñece que este tipo de sistemas non goza absolutamente de ninguna popularidade entre os veciños do Grove. E vostedes intentaron por todos os medios que se debatise esta iniciativa que hoxe trae o Grupo Socialista, pero que non olvidemos, xa tempo atrás o alcalde anunciou neste mesmo pleno súa intención de vetar a súa inclusión no día de algún tipo de mocións que el considerase que non tivesen calado suficiente. Ante a miña protesta, vostede expulsoume do pleno. Vemos que, bueno, pasou de expulsar a concelleiros que defenden ao debate, a discusión dos asuntos que atinxen os veciños no pleno, a reconsiderar esta situación e enmendar o erro que, baixo o meu punto de vista, cometeu o non dar entrada por vía ordinaria a esta moción. Vou a ser breve respecto ao que
o que son o tema dos semáforos e dos radares. Nós vamos a votar a favor da moción. Primeiro, isto é un sistema que non ten como finalidade última a mellora da seguridade vial nas nosas rúas, senón que ten como finalidade a mera recaudación pola vía coercitiva. Basta con pasarse polas rúas nas que están instalados para decatarse de que a súa instalación está feita con este propósito puro e duro. Segundo, están xestionadas por unha empresa privada que cobra en función das sancións. É dicir, unha empresa que lle interesa que haxa o maior número de sancións para ter beneficio. Eso é intolerable. Non pode ser que un sistema que en teoría é para mellorar a seguridade vial nas nosas rúas sexa xestionado por unha empresa que lle interesa que os veciños se salten eses semáforos ou que os veciños vayan a unha maior velocidade. Por certo, na reunión do outro día recoñecéusenos que os radares que controlan a velocidade que se poñan vermello ou non o semáforo non teñen por que ter un control meteorolóxico, polo tanto cabe a posibilidade, por moito que diga o señor Bea que se enfade, que diga que non, que isto está controlado, etc, cabe a posibilidade de que se che poña un semáforo en vermello circulando perfectamente. E diste, bueno, a ver, hai moitos sitios nos que llevas circulando perfectamente se che pon un semáforo en vermello, si, en cruces, en pasos de peóns, etc. Non nunha recta na que nese punto non hai nin cruce, nin pasos de peóns, nin nada por estilo. Na comisión eu tamén preguntei, estudiouse por parte do goberno a instalación de outro tipo de medidas de seguridade vial que si recoñecemos que fan falta neste tipo de rúas e a súa viabilidade? A resposta foi non. Simplemente se optou primeiro por este tipo de sistemas, porque o señor Bea está en contra de, por exemplo, os badéns. Claro, naquela reunión o señor Bea dixo, a xente como sabe que hai un semáforo en Teniente Domínguez e en Xoán 23 xa por Ardia xa vai lento, e despois de pasalos siguen lentos, pero se poñemos un badén todo o mundo sabe que entre badén e badén a xente acelera. Eso foron palabras súas. Foron palabras súas. Eso é unha contradicción pura e dura do seu argumento, señor Bea. Se acelera vostede entre badén e badén, tamén pode acelerar despois de pasarse o semáforo, ou o radar, sin problema ningún. Non se estudiou ningún tipo de medida de seguridade vial alternativa a estas punitivas, que por certo están colocadas do xeito que aumenten no maior número posible as sancións impostas. E máis, o goberno parece ser que ten a intención de instalar un novo radar na rúa Alexandre Bóveda, cando o mesmo concelleiro de seguridade vial recoñece que o problema de Alexandre Bóveda non é de velocidade, senón de falta de visibilidade nos pasos de peóns. Polo tanto, o señor concelleiro de seguridade vial e o señor alcalde e a señora Filgueira, que lle dan apoio, non teñen en consideración real o que é o problema de seguridade nas nosas rúas do casco urbano, senón instalar sistemas para recaudar para, non sei, o mellor para os seus caprichos como fique. Nada máis. Sí, desde o BNG tamén vamos a apoiar esta moción dos compañeros do PSOE. Bueno, pouco máis que reiterar o que xa expresaron os meus compañeiros, bueno, tamén de vostedes, de nosos, de todos. Decir nada máis que isto é unha medida puramente recaudatoria na que non se busca seguridade. Se se buscara a seguridade, os radares xa, por exemplo, estarían de entrada ao casco urbano, por exemplo, estarían xa de entrada ao casco urbano, porque eses semáforos o único que nos din é que vostede entre a velocidade que queira no grove, pero saia a menos de 50 km por hora. Non sirven para pacificar nada, porque como ben se dixo aquí, o 85% dos multados son turistas ou son visitantes que reciben as multas meses despois, por lo tanto, cando produciron esa inflación, moitos nin se enteraron, e por venlle o regalo meses despois,
como dixo o compañeiro antes, moita xente os pasa a menos de 50 por hora, porque cando lle cambia a vermello o que fan é reducir a súa velocidade, como funcionan moitísimos semáforos que estamos acostumados en outras vías, e os pasan inocentemente ao mellor a 30 ou a 40, pensando que é un semáforo de advertencia para que reduzan a velocidade, e posteriormente lle chega esa multa. Por lo tanto, en nada están colaborando co turismo deste concello, con acoller aos visitantes, con ser hospitalario, todo o contrario que fai, por exemplo, o Concello de Pontevedra, que vostede citou co tema dos badéns, todo o contrario dese, onde non se busca perseguir os condutores, non se busca pacificar cousas que non son de pacificar, como é a saída dunha vía urbana, e si protexer o que é o casco urbano. Non se soluciona as rúas máis perigosas do Grove, que están demostrando que son tanto Alexandre Bóveda, que se falou aquí, como a rúa Luisa Mestre, donde é unha rúa donde hai 10 pasos de cebra, 10 pasos de cebra, donde hai unha escola infantil, donde hai un tresego permanente de xente que acode a servizos funerarios, ao cementerio, á igrexa, e persoas maiores que teñen mobilidade pois menos capacidade de reacción, menos reflexos. En cambio, se buscan os puntos idóneos para multar as persoas, como tamén os radares que van hacia Porto Meloso, hacia a zona industrial, hacia a zona de traballo da xente, e non se busca para nada o que é a seguridade. Por lo tanto, nós imos apoiar esta moción. Eu xa sei que vostedes van a sair co tema legalista de que ao mellor habrá cousas que non podrán ir no tenor literal que aquí expresa esta moción. Entonces, pois, emplazos a que propoñan as transaccións ou as emendas que consideran oportunas, e esa vai ser a nosa postura de favorable a esta moción. Vamos a intentar deshacer un pouco este atino, o desatino, respecto de famosos informes que parece que se aportaron. Tamén teño que dicirles que a súa disposición sempre estuvo isto, que está aquí, que non deixa de ser todos os pliegos técnicos, porque falan, e non ocupou de polo menos saber os pliegos técnicos da que se ajusta, de que va, ou hasta mismo cumprimento da legislación nacional de metrología e os certificados. É que nin siquiera viñeron a ver, nin siquiera o detalle da documentación. Nin siquiera tuveron tampouco tuveron o detalle de vir a mirar o pliego de condicións que se adjudicou, nin tuveron o detalle de vir a mirar como funcionaba ou que se basaba este sistema. Só los acordaron cando, por desgracia, os veciños ou turistas ou persoas que circulen polo Grove fan caso omiso a un semáforo, o sobrepasan, e despois teñen o problema que despois teñen o tema dos 4 puntos. Realmente, por favor, o que máis causa problemas nos casos. cállese, por favor. E quero dicir, insisto, en que os novos sistemas de control de tráfico non han sido instalados como afán recaudatorio, sino para mejorar la seguridad. Hizo un llamamiento a los lucenses para que respeten las señales. Esto lo hizo el señor Orozco, que es el alcalde de Lugo, que instaló el Partido Socialista el sistema semafórico en su ciudad. Sé que Lugo no es turística y nadie la visita, pero en solo 20 días hicieron 4.000 sanciones. Cuando dicen ustedes poner semáforos de pulso para peatones, sí, perfecto, pero en Villagarcía tuvieron que poner después las cámaras de control porque no lo respetaba ni el tato y tuvieron un alto índice de accidentes y de atropellos. Y ahí está la hemeroteca para saberlo, que haya un semáforo, si por desgracia, no se sanciona el que lo incumple, la gente, por desgracia, un mínimo, lo incumple. Y por desgracia, si no hay la sanción que no la ha impuesto, perdonen ustedes, este concejal, sino la ley de tráfico, no funciona. Tengo que decir que el sistema de puntos en su día fue instalado o instaurado en nuestro país por un gobierno socialista, un gobierno que sí estaba preocupado por la seguridad de los ciudadanos e implantó el sistema para poder reciclar, porque también hay gente que viene por el ayuntamiento que desconoce cómo funciona un semáforo, lo cual me preocupa. También me preocupa que un conductor que tiene habilitado su licencia de conducir no sepa cómo funciona un semáforo. Dicho esto, también tengo que decir que cuando se menciona o informe xurídico famoso, que cando se fala do tempo de frenada dos 4 segundos
para un vehículo normal, ou 6, o que se di ou non dixo o informe xurídico é que este texto fai referencia a paso por túneles e pasos inferiores. Para nada un semáforo, que isto tamén é importante de saber, que o informe xurídico é tan perfecto que hasta nomea a Lei de Metroloxía do 1985, a cal xa está derogada pola Lei 32/2014 do 22 de decembro de Metroloxía do ano pasado. Tamén o informe, o que vostedes fan referencia, si hai algo que fai referencia á Lei de Tráfico sobre o tema da distancia de seguridade en caso o que pon é todo conductor de un vehículo que circule detrás de outro deberá dejar entre ambos un espacio libre que le permita detenerse en caso de frenado brusco sin colisionar con él, teniendo en cuenta especialmente la velocidad y las condiciones de advertencia y frenado. No obstante, se le permite a los conductores de bicicletas circular en grupo sin mantener tal separación, extremando en esta ocasión la atención a fin de evitar alcances entre ellos. Artículo 20.2 del texto articulado, que es la ley del Real Decreto de Circulación de este país. Por lo tanto, eso sí, hablamos del semáforo, y como tengo que sacar a colación, lo digo porque como se habla de un informe jurídico que no está lleno, que está lleno de tantas cortapega de frases que lle dan un sentido, que cando falan dos 4 segundos ou dos 6, resulta que se están falando, según pon o texto orgánico anteriormente mencionado, se ubica dentro dun curso de formación referido en el apartado 5.10, paso por túneles y pasos inferiores. Eso é o que se utiliza para tocar os semáforos, é dicir, os pasos por túneles e pasos inferiores. O informe tamén fai claramente mención que nesa lei, na 2014, en absoluto, o sistema de semáforo vermello existente ten que ter ningún control de metrología, non meteorología, como teñen vostedes na súa moción, metrología. Está mal. Teño que dicir que aparte do informe, da que acabo de dicir, da distancia de seguridade que si pon, tamén di que no estamento no existente no regulamento xurídico español ninguna norma con la eliminación da lei de tráfico, que cando pon aquí o informe famoso dos 4 segundos para deterse en seguridade. Tamén tengo que dicir que tamén no informe jurídico pon el sistema semáforos radar instalados parece non ser capaz de discriminar se el semáforo salta a fase ámbar, fija, debido a que otro usuario de la vía viene a más velocidad y no es sancionado. No obstante, se sanciona a cualquiera indiscriminadamente. Vaya a velocidad que vaya. Hay que decir, esto que dice el informe que tengo en mi poder, los equipos denominados foto rojo tienen como objeto detectar y registrar las situaciones cometidas por superar un semáforo en rojo, operando en desplazamiento fijo. Por tanto, por la velocidad a la que se rebasa un semáforo en fase roja no tiene en consideración sino el hecho de rebasarlo o no. Da igual la velocidad. Otra cosa es que el sistema tenga un sensor, que no tiene que ver con un radar. Un radar no es un sensor. Por lo tanto, quiero decir que aún así, de este sistema, que para nosotros, en este caso, tiene absolutamente toda la legalidad vigente, y ya lo digo, no lo digo yo, porque hasta el juzgado, que siempre estamos, que la justicia no, el juzgado ratifica la validez del uso rojo como prueba para sancionar o para multar. Esto dice el juzgado, no lo dice Alfredo Vea ni lo dice nadie, lo dice el juzgado, la justicia. La justicia gallega dice que claramente este sistema, para lo que se está buscando, que es la pacificación del tráfico, sí funciona. Si cuando ustedes dicen o aseveran que si funciona, que si no funciona, vamos a ver, si el problema de entrada, damos ya vuelta y si está. Pero vamos a ver, por favor. Pero ese non é a filosofía, porque cando se fan as cousas, ou cando se meditan, ou cando se levan a cabo, sábese de sobra que calquera entrada en casco urbano, sempre o condutor xa, por sistema, tende a disminuir a velocidade. E cando estamos facendo un control semafórico, neste caso, de saídas, que non son saídas, volvo a dicilo, o Grove dáse volta, que é unha rotonda, e quen vai por un lado pode ir por outro, non significa que todo o mundo que vaya por Suárez 23 ou que vaya por Teniente Domingo, significa vas a tener que desalojarlo. Significa que esté por favor, Estocolmo. deja hablar a la gente, que no le corresponde, por favor, ya está bien. Nunca. Y usted también. Ya. Y no tengo multas, oiga, no tengo ninguna, ¿eh? Nunca lo corresponde. Hablo en defensa. Pero no tengo... Estése callada, por favor, y es la última vez que lo digo. Correcto. Por lo tanto,
Tamén no informe xurídico faise referencia ao clase de carreteras, tipos de proxectos, ou si estas carreteras... A mí no me echan de ningún lado. No se escucha el pueblo. Vivo en Teniente Domínguez, no tengo multas. Y quiero el semáforo enfrente, que tiro la basura y me va a matar un día en un bus. Escuchen, la Buenos señora días. quejándose. A mí no me echan de ningún lado, y menos del Grove. Bueno, como bien ha dicho, esta vecina lo que quiere es que esté al otro lado. No está en contra, sino que quiere que esté al otro lado, que es la entrada. Pero tamén quiero aclarar, e que quede ben claro, que o Concello do Grove dispón tamén un vehículo radar móvil, que non levamos 2 meses sin utilizalo, esperando a como vai funcionando o sistema de planificación do tráfico. Vostedes apostan por outras vías diferentes, neste caso, apostan por os badenes. Certamente, coa que está chovendo hoxe por hoxe, e poñernos a pasos de peatóns ou peonís que existen desde este Concello a Teniente Domínguez ou desde este Concello a Xa 23, estamos falando de casi preto de 40 pasos peonís. Se a todos eses lles facemos un ondulamento e gastamos 3.000 euros e os veciños veñen a queixar polo ruido que fan e polos baixos que se destrozan dos vehículos, pois entón teremos outro problema. Hai medidas, se queremos mirar, podemos mirar para baixo ou para arriba. E non estou falando de que cheguemos ao nivel de Ginebra, en Suiza, que ten na súa propia cidade 3.500 semáforos, radares de control de velocidade na cidade, porque o suizo debe ser que ten como latino, que pisa. Temos que ter claro que estamos falando da seguridade. O que non é normal que se nos acabe dicindo da festa do marisco, porque só me faltaría escoitar que como a DGT a saída do Grove fixo control da colemia, que tamén o retire da festa do marisco, como a xente ven ao Grove e os turistas a pasalo ben, a beber, que non lle poñamos na rotonda de Ardia o radar, non lle poñamos a soplar a Garda Civil, porque entón, Dios mío, pobreciños, non? Que os conductores teñen dereito a de vez en cando levar unha alegría. Sinceramente, non. Sinceramente, temos que dicir que estamos falando unha cousa moi seria, que é a seguridade no noso Concello e a seguridade das súas vidas, das súas vidas, dos seus veciños. Non estamos falando de outra cousa diferente. A vecina que acaba de marchar non estaba en contra, senón que os quere no sentido contrario, porque ten medo de botar o lixo en Teniente Domínguez. Acaba de dicirlo a señora que marchou. E dixo moitas outras cousas, que ti nunca le Por favor. E quero decir con todo isto que, por suposto, nós somos os que non fixemos a lei de tráfico, nin puxemos os 3 puntos, nin 4 puntos, nin 5, nin 6 das diferentes sancións que ten, neste caso, a que circula. O que non pode ser que tiña que escoitar que se eu fai unha semana, ou fai un días, fun a Sevilla, e tuven que ir pendiente da conducción, porque había radares móviles, había ata un Pegaso, un helicóptero, e a de su madre, controlando de que os conductores en autopistas de 2 e 3 carrís non excedéramos dos 120, que pasa nos cascos urbanos? Nos cascos urbanos, a policía, coa lengua, detecta se un vehículo se pasa ou non de velocidade. E, señor Lamelas, cando falamos de iluminación, falamos de pasos peonines. Pero en Alexandre Bóveda temos un problema tamén de velocidade e acérquese vostede e fale cos veciños. Porque eu estuve pola zona e falei con eles. E si están dicindo que nesa vía hai problemas de que certas persoas se exceden da velocidade. E o que non vou esperar é non tomar medidas nin que pase absolutamente nada. Dígolle que temos a día de hoxe un vehículo móvil, temos no Concello de Bove un vehículo móvil que non se utilizou, que se pode utilizar en calquer momento para ver ou detectar ou sancionar aqueles coches que din vostedes que en Teniente Domínguez entran con exceso. Eu vivo nesa zona, e podo dicir que a día de hoxe a velocidade e como van os vehículos nesa zona non ten absolutamente nada que ver ata a colocación do sistema semafórico. Absolutamente nada que ver. Eu vivo ali, non me fa falta como conten. E teño hasta concelleiras a meu carón que viven na outra, en Teniente Domínguez. E compañeros do meu partido que tamén viven en Teniente Domínguez. E por fin poden sacar os seus coches do garaxe sin ter medo que os leven por diante. De acordo? Esa é a realidade. O demais, me parece moi ben. E cando se puxo o sistema semafórico ou de radares, o Concello foi nos puntos onde por activa e por pasiva había excesa de velocidade por parte dos conductores. E non falamos dun exceso baladí, falamos da Avenida do Conde 160 km por hora. O en Teniente Domínguez de Iván 23, 120 km por hora. Esa é a realidade. Obviar eso me parece moi ben. Que ora molesta que os vecinos que se saltan un semáforo, que a lei marca que son 4 puntos, e lles mosquea ou lles parece mal que lles quiten 4 puntos. Bueno, pues igual a proposta que ten que facer este goberno é exixir ao goberno deste país que retire o carné por puntos. A moción, por retiramos o carné por puntos, porque parece ser que o que molesta ahora son a retirar puntos. Pero vamos máis pa diante. Tamén podemos propoñer, e que non lles parezca mal, propoñer tamén
que as sancións económicas se cambien por horas para traballos para o ben común. Tamén aquí non buscamos recaudar, nin buscamos nada do que vostedes din, absolutamente nada. E quero dicir que cando facía referencia ao turismo, e falan vostedes Barcelona, Santiago de Compostela, fai 2 anos tamén os instalou. Santiago, xa sei que son cidades que nada teñen que ver co turismo. A Lugo non vai ninguén a visitala. Non ten unha muralla, patrimonio da humanidade. Non vai ninguén. Todo o mundo se queda na casa porque poden sancionar. Porque infrinxa a lei de tráfico. Porque se salte un semáforo. E agora me quere decir que no Grove vai a ser un gran problema. Pois se o ano pasado tivemos un control da Garda Civil facendo alcoholemias, quitemos o albariño da festa. Non vai a ser que calquera tamén un día de mañá nos denuncie por vender albariño cando ten que coller o coche. E non lle permitimos porque ten que coller o coche. Por lo tanto, a seguridade si unha cousa que non é tontería, nin é para vir aquí con demagoxias, porque ahora ven un proceso electoral, e claro, como hai veciños, que por desgracia, e son o primeiro que paso por aí, e teño que dicir que a día de hoxe hai na rúa máis de 30 vehículos municipais, por activa ou por pasiva, pasando por todas as carreteras do Grove, e ata día de hoxe, en 6 meses non se sancionou, ou non lle saltou a ningún vehículo do Concello de Grove, que tamén se ia sancionado. E cando me din, no, é que isto leva unha empresa, no, a empresa leva a colocación dun sistema semafórico e a aportación desa información á policía. Quen sanciona é a policía local do Grove. Non sanciona a empresa, nin lema trámite, nin expediente absolutamente ningún. E se a empresa manda 2.500 grabacións de imaxes e a policía di que só valida 2, valida 2. Valida 2. Non valida máis, nin é a empresa que leva tal, e tampouco a empresa leva o 60%, é o 33%. E oxalá, digo claramente, que a empresa, cando marcha do Grove, dentro de 3 anos, e nos quede todo o sistema semafórico de radares 100% municipal, que perderse cartos. Para min sería a maior das lelicias, que perdera cartos esa empresa, porque sería os veciños e os conductores que visitan o Grove respetan os límites de velocidade, e respetan os cidadáns que viven nesas rúas, e non hai que pondar a poñerlle badéns nin caralladas na vía pública para que vayan a velocidade, porque eso non é educar. Eso non é educar, eso é pagar sustos por pecadores. E a día de hoxe, dos 3.500 vehículos sancionados, recordo, dos 3.500, por esas vías pasaron a día de hoxe preto de 2 millóns de vehículos. 2 millóns, o 99,8% dos coches que pasaron por esas vías non foron sancionados, respetaban a velocidade e non tiveron problema ningún. E ora o gran problema é o 0,2. E vamos encher o Grove de badéns porque o 0,2 non respecta a señalización dun casco urbano e dun pobo. Sinceramente, pareceme moi ben que vostedes queiran outra vía. Non de poder que queran poñer a tranco nas vías do noso concello. Pero depois, cando os veciños as temos ás voltas do noso povo saltando badéns, vámonos coitar. Porque non é mesmo Pontevedra que o Grove, Pontevedra vostede chega, ten un aparcamento, 4 badéns, aparca, vai de compras, colle o coche e marcha. Imagínese vostede que ten que ir e dar voltas polo povo para ir a calquer compra ou mercar en calquer sitio. Imagínenlo. Si solo xa facer media illa da Toxa xa mata a calqueira, imaginen medio pobo do Grove. Por lo tanto, non estou a favor dos badéns, e quero dicir que estou a favor da educación, porque como concejal e como goberno levamos anos traballando, e hoxe mismo vamos a presentar unha campaña de seguridade vial hacia maiores e outra máis a maiores dos colexios. E tamén estamos implantando o camiño seguro para que os nosos rapaces e a xente vaya ben polas vías públicas. Ora, demagoxias a min quen salta un semáforo e o sinto por él, saltou un semáforo, estaba en vermello, o sinto por él, pero si morre alguén, a ver que nos sinto. Si morre alguén, a ver que nos sinto. Porque a responsabilidade deste concelleiro é estar tamén os afectados. En Xo 23 voaron 2 persoas polo aire, de acordo? E eu que non quero escoitar, nin de veciños de Teniente Domínguez, que foron os que demandaron a este señor alcalde nunha reunión con este concelleiro a colocación de semáforos. Foron os veciños desas 2 rúas, en representación que veo o representante das Resadas, os representantes dos veciños de Xo 23 e Teniente Domínguez. De acordo? Foron os veciños. E a veciña que acaba de marchar acaba de decirlo, non está en contra deles, só quere que lle dé a volta. De acordo? Pois esa é a realidade. E non hai veciños de primeira no Grove, nin veciños de segunda. Non hai veciños que viven nunha peatonal, e como viven na peatonal e non lle pasan coches, non teñen problemas. De acordo? Non teñen problemas, pero aqueles donde sí, oi, é que marcho do Grove, teño presa. Somos cidadáns de segunda. A Avenida do Conde, cidadáns de terceira. A Avenida de Portugal, iden do mesmo. Porque claro, hai que ir porque teño presa. Pois sí, señor Santiago. Sí, o sea, sí, por desgracia, quen estamos defendendo, non defendemos o respeto da lei de tráfico. Hai unha señal. Eu ahora baixín a Sevilla, baixín casi 1000 kilómetros
e vin todo tipo de radares, pero ahora só me falta escoitar que alguén aquí tamén diga que no Grove non vai ao Pegaso, porque claro, como aquí miramos todo, menos a conducción, a que temos que concentrar, non vai ser que vai un conductor mirando para o ceo, por si está o Pegaso no miro de adiante e ahora hai que retirar Pegaso, ou encher todo o que é as carreteras de cuidado que está o helicóptero podendo controlar. O sinto, que hai un camiño da seguridade que están tomando, un camiño que están tomando. O radar non informa da súa presencia, un semáforo sí. E o semáforo, vou a dicir, en Vila García, dos que van ustedes de pulsar, perfecto, colocarnos. Pero os anos tuveron que colocar cámaras, porque ninguén se facía caso, certo? Ademais, este mismo ano acaban de instalar 5 cámaras máis nos semáforos de Vila García. Que Bedín corretira, non é certo que estou retirando. Cada vez se aporta máis. Fai uns días, Bedín acaban de instalar 3 semáforos vermellos e 4 cabinas de radar. Bedín. Bedín, fai 4 días que o acaba de facer. Ora ben, se vostedes me din que os veciños do Grove lles parece mal, non están de acordo, pois igual hai que modificar a lei de tráfico. Igual hai que permitir que no Grove se vai a calquer velocidade, que os turistas pensen que o Grove non é Montmeló. Veña ao Grove, disfrute, coma, beba e des unha volta a 220. Aquí non pasa nada. Aquí cárguese o que queira. Se é a realidade o que ustedes están poñendo arriba da mesa. Non esa. Porque non vin a ninguén os días que hubo accidentes, non vin a ninguén o día que había víctimas. Este conselleiro estuvo ali, escoita tamén os veciños desas rúas, que tiñan medo de sacar ao garaxe o seu vehículo. Pero eso non os escoitamos, non. Eso é que un veciño, porque viñeron veciños con eso de ver un coche detrás, e cando veo o vídeo non aparecía ningún coche detrás. Misteriosamente non había, é como os famosos 5 minutos do carga e descarga. Todo o mundo sempre con a policía cando iba 5 minutos ao médico, ou iba 5 minutos a non sei onde. E había a policía que sanciona. Non nos gusta, nin queremos, nin buscamos absolutamente o que ustedes están dicindo de recaudación de ningún tipo. Ahora mismo, o Concello de Grove, si tuvermos que facer unha inversión bestial en asfalto para facer padéns, cando nos recriminan que choven nos colexios do noso povo, non se preocupe, que chova, pero vamos a poñer badéns porque hai o 0,2% dos que nos visitan que se exceden na velocidade. Vamos a gastar 3.000 euros en cada badén. Eso sí, os colexios que lle chova, que lle chova, porque son a 3.000 euros badén. Non, claro, aquí hai unha máquina abaixo de imprimir. O interventor dalle, off the record, e imprimir cartos. Pois non, que non. Ora ben, eu estou de acordo en que, por desgracia, en política hai que ser cobarde ou valente. Teño que dicir que o primeiro foi o señor Orozco, en Lugo. Non sei de que partido é, solamente do partido que pode ser, pero instalou en Lugo. E ben mesmo, pido aos lucenses que respeten a velocidade das vías. Pido aos lucenses que circulen como teñen que circular. Aquí teño escoitado, por desgracia, de bares de todo. E co chismito verde, que xa me di que podo pasar. Aquí, batallas neste pueblo, e historias, xa teño para todos. Pero a realidade é que cando validan as multas, as validan os axentes da autoridade. Sobre un vídeo grabado, irrefutable, que non hai ninguna maneira de decir que non. E fai 4 días, por exemplo, a Garda Civil estaba en Campos, e todos os veciños que chegaron ao Alto de Campos e non fixeron stop, que está ali, hai un stop, parounos a Garda Civil e púxelle 200 euros e 4 puntos. 200 euros, 4 puntos. E non foi un. E podo dicir que nesa mañá, a Garda Civil, alá arriba, no Alto de Campos, que é competencia de control deles, fixeron o seu traballo. O lamento que porque alguén infringe a normativa de tráfico nun país que ten a tasa de accidentes que tuvo, nun país que tomou medidas que conseguimos baixar a tasa de mortos nas carreteras a que baixamos, se ahora discuta en que haya que tomar medidas. É dicir, nas autopistas, helicópteros, radares camuflados, radares de tramo, radares móviles. Eso sí, nos concellos, co dedo, non? Nos concellos, como vivo aí, fago que queiro. E cando vostede me dice de seguridade en Pontevedra, joder, non vexo que nós tomamos medidas de seguridade, pero se vexo o que está facendo neste caso Pontevedra, collendo un vehículo con un que fai pasear, e aquel que está parado 2 minutos xa lle sopla unha sanción por estar mal estacionado, non lle vexo moita lógica eso, neste caso, a seguridade. Vexo máis, pois que non invadan zonas de espaciamento público, pero non me diga usted que eso é o paradigma da seguridade. Por lo tanto, nós, transaccionalmente, a proposta que fai o Partido Socialista, non teríamos problema de, como ben se dicía, como ben estaba expresando anteriormente, de que se solicite calquer tipo de regulación ao Estado español que modifique o tema de sanción, e que estas sancións sean cambiadas en vez de cartos por seas económicos, ou que sean, sí, ríanse, pero resulta que un conductor, e poño un exemplo, un conductor
que se colla neste país e se vai por Xoan 23, este debaixo o radar, vai a 90, se salta o semáforo e vai falando polo móvil, quedou sin carné. Quedou sin carné. 6 por ir á velocidade, 4 por saltar e 2 por o móvil. Esa é a realidade. Esa é a realidade do sistema que temos neste país. Hai un carné por puntos que eu non inventei, inventou un goberno. E o que teño que dicir é que o sistema semafórico cumpre absolutamente coa legalidade e non está posto nin no capricho para recaudar, nin está posto con todas as cousas que vostedes están dicindo, porque eran as vías onde tuvemos máis accidentes. Lástima que non podemos actuar en Ardea, pero sí é certo que desde que están instalados os accidentes en Ardea nos últimos 3 anos non levan ni a mitad de incidencias que levaban a toda hora. Iso é unha realidade. E obviar que ali ahora vai todo o mundo e da igual, non. E que aceleran, non, porque os que vivimos ali o detectamos e o vemos acotío. Pero non aquí, o detectamos tamén en todo o casco urbano. Por lo tanto, e hai algo que tamén obviase, que cando se instalou o sistema, sempre dixo que era un sistema vivo, que podía cambiarse, modificarse e alterarse. Sempre se dixo que non nos iban a quedar sempre os semáforos en Xoan 23, que podían ir os radares, ou podían ir os semáforos a outro lado do noso concello onde fixera falta. Eso sempre se dixo. Nunca se fechou a esa mobilidade do sistema semafórico. Nunca. Pero, por favor, que digan que é recaudatorio, se puxéramos un semáforo, un radar en Xoan 23 en Teniente Domínguez, lle pode asegurar que as multas serían o dobre das que hoxe por hoxe existen. E tamén teño que dicir que a día de hoxe o número de sancións non é que baixara, caeu en picado caeu. Por lo tanto, pode estar contenta a Izquierda Unida que a empresa seguramente hasta perde cartos. Eu, por min, como se os perde. Pero a seguridade engañouse neste concello. E volvo a decir, non estou de acordo en a interpretación que vostedes fan, porque chega con informe xurídico ao que temos acceso, despois pasei aos medios a resposta, é que non dá unha, confunde leis, colle párrafos que non son de paso de túneles, pide certificacións a aparatos que non teñen que tela, fai aseveracións de informe de carreteras, e que non hai por onde collelo. Eso sí, buscaba unha función, que era difamar e atacar políticamente un sistema semafórico para encrispar os ánimos dos vecinos. Esa é a realidade. Dicíndolle, isto é mentira, non se ría, porque se non ríe, vai ao juzgado, vai a Lugo e ríase ao juez. Ríase vostede do xuiz, ríase del, vai ali e ríase. E cando di que soy ilegal, pois non pensan esos xuices. Porque aquí tamén un escoita demasiadas afirmacións falsas, demasiadas afirmacións tergiversadas, demasiadas afirmacións que parece que a vida dos nosos veciños, ou parte deles, importa pouco, importa máis os 4 puntos que algún pode perder nun semáforo que se saltou, que nadie lle empuxou, saltou. E vostede, señor Ángeles, nesa vía mesma vía aparcada, onde está o semáforo, Protección Civil, foi vostede por detrás e levou a Protección Civil, se non me equivoco. Levou-na por diante. Non se pase, Perfecto, non? Non se pase. Non me paso, estou dicindo un feito perfecto. Hubo ese accidente? Non le ven a Protección Civil. Pois estaba parada, pois igual mantendo, e non había semáforo para botarlle a culpa. Non había semáforo para botarlle a culpa. Por lo tanto... Bueno, que estou alucinada, vamos. Si non, se alucinar é moito. Alucinar é o que se está retratando só. Sí. Xa sei que me retrato moito. Pero mira, me retrato moito. Pero escoitar, non. Escoitar xe como escoitei. Señor Bea, que vostede ponse como un linchamiento. Tiña que escutar vostede e gravarse no pleno que promoveu o linchamento desta corporación. Vostede sí que foi un incitador ao linchamento, e non o que se falou hoxe. Sí, non, tenéis dereito a falar con vostede. Sí, vostede. Vostede fai un rato, e se non vea, non, é que vostede está nunha postura de que nos vai a linchar. Non, para nada, lle volvo a decir. Certamente este tema, pois me crispa. Señor Ángeles, críspame, porque teño estado ao lado de accidentes e teño estado ao lado de víctimas, entende? E críspame que cando se toman medidas para pacificar o tráfico e porque un veciño, por desgracia, se salta un semáforo, parece pouco máis que o estamos matando. E enriba, cando o primeiro que colocou neste país, ou en Galicia, foi o señor Orozco, membro destacado do seu partido na cidade de Lugo. Non, é que é verdade. É que están mentindo, fan informes xurídicos que non hai por onde collelos, e despois venen avalando os veciños. Pero miren, os veciños, como ben decíamos antes, o avalarán e o dirán nas eleccións, por suposto que sí, pero sempre defenderei que o Estado español siga tendo helicópteros nas carreteras, sempre defenderei que teña a Guardia Civil na carretera para evitar mortes, porque realmente, e por desgracia, a
maior presencia policial e maior control de medios, menores accidentes neste país. E fai nada acaba de instalar o Concello de Vigo radares móviles, fixos, instalounos non na cidade, a ver si na cidade, pero nos túneles soterrados, que non sei se van pasar teatros por ali ou van deixar de pasar. Moitas gracias. A ver se somos capaces de sintetizar, porque... Señor, despois do escoitado, como para sintetizar estamos. Probe, por favor, porque... Vamos a ver, señor Bea, primeiro, eu antes me disculpei porque eu cometei un error moi grave co alcalde do Grove e o alcalde de todos os vecinos. Cometei un error e hai que reconocelo. Pero o que usted acaba de decir ahora mismo, cuidadito, cuidadito. Que veña aquí a expoñer públicamente para ter un argumento político a cuestión personal de unha veciña que será casualidade que é concelleira, cuidado. Eso é traspasar os límites do debate político. Eu non lle dixen linchamento ningún, dixenlle que parecía que estábamos nun linchamento político. E yo dixe na reunión de voceiros que vostede convocou para a seguridade, volvo yo a repetir aquí xa que saca vostede o tema. Si vostede e calquer compañeiro e membro do goberno non pudo falar no famoso pleno de xaneiro, non foi por culpa do Partido Socialista. O Partido Socialista estamos na oposición, somos portavoz da oposición e non gobernamos este pleno. Quen goberna o pleno é o alcalde presidente. É o que dá, saca a palabra e o que ten que permitir que calquer concelleiro participe. Xa non yo discuto máis. Fala vostede que demagoxa nos titulares de prensa. Espero que este ben grabada a súa exposición que acaba de facer, porque iso é demagoxia pura e dura. Ven a dicirnos que, claro, non hai cartos para está chovendo nos colexios e non temos cartos para reparar os colexios e vamos a poñer badéns. Señor Bea, usted está no goberno e o que ten que tomar esas decisiones é o goberno. Acaba de dicirnos que saca 34.000 euros para poñer nun parque, 34.000 euros para poñer un parque e agora está reconocendo que chove nos colexios. Por que non dedica esos 34.000 euros para reparar os colexios? No, señor Bea, eso o acaba de decir vostede aquí. Vamos a gastar 3.000 euros en cada badén e resulta que chove nos colexios. Eso acaba de dicirlo vostede aquí. Acaba de dicirlo vostede. Acaba de dicir, e é máis, dixenlle na intervención anterior que os cartos comprometidos por parte do Concello que veñen da Diputación para as salas polivalentes e o CICRI son cartos que non se poden dedicar a outro tipo de actuacións no Concello do Grove. Pero vamos a debatir esta cuestión. Mire, señor Bea, clarito, a ver se nos enteramos todos, porque vostede interpreta as palabras que decimos. Nadie discute que hai que ter medidas de seguridade. Nadie, ninguén, nós non dicimos eso. Hai que ter medidas de seguridade e control de velocidade e seguridade pos peóns. Claro que hai que telas. Que discutimos? Que parece que non se entera. Que esta consideramos que non é a mellor opción. Hai outras. Agora nos di que o Concello do Grove acorde cambiar a lei general de tráfico. Home, eu non sei o secretario que dirá, pero eu creo que iso é un acordo nulo de pleno dereito e o está propoñendo vostede, porque non somos competentes. Agora, é dicir, para que o señor Bea poda seguir mantendo o semáforo no Grove, hai que cambiar a lei estatal. Home, por favor, se iso non é demagoxia, cuidadito. E vostede pretende cambiar o debate, por qué? Porque está obcecado en que a única fórmula e único instrumento, según vostede, para dotar o Grove de seguridade vial é semáforos, en verde, en vermello, perdón. Bueno, pois nós estamos dicindo que non, que hai outras opcións. Así, pero mire, é que vostede, polos propios actos, se reconocen as cuestións e as actuacións. Vostede sacou, fai pouco, cando empezou este debate máis potente co tema dos semáforos, dixo e tomou a decisión de variar o espazo que cambia entre o ámbar e o vermello. Por qué? Está reconocendo algo. E nós o que lle trasladamos é, por que dudamos entre outras cuestións? Vostede criticou aquí un informe xurídico, que por certo non é un informe xurídico do Partido Socialista, é un informe xurídico que, igual que vostede, o Partido Socialista tuvo acceso a él, e con ese informe aportamos algo desta moción, pero en esta moción decimos moitas máis cousas que ese informe xurídico.
como todo informe xurídico, poderase tomar en valor ou non. Pero o tema é ese, que vostede solamente confía e defende esta cuestión porque critica, e o acaba de dicir, é que non lle gustan os demais, pero está reconocendo un error. Nos ven a dicir aquí, non, é que a lei di que este tipo de semáforos non ten que ter ningún control de metroloxía, nin ten que ter ningún auditoría, nin estar testado. E que nos garantiza que esas cámaras, ese sistema e ese cambio de ámbar a vermello funciona? Ixe non habla de testado? Nunca. Testar. Está dicindo que non é obligatorio nin é necesario calibrar, polo tanto, que a agencia de metroloxía, o centro de metroloxía non ten obligación de facer ningún control sobre este tipo de semáforos, e vostede aludía a unha lei e ao xulgado, e nós lle estamos dicindo que nos garantiza a nós que este sistema realmente está funcionando, que nos garantiza se nadie fai ese control, se nadie fai esa auditoría. Nos temos que creer que realmente ese sistema funciona, esa tecnoloxía funciona, esa tecnoloxía que, como vostede acaba de recoñecer, a empresa captura as imaxes e as pasa á policía local. Que me garantiza a min que a empresa está actuando conforme a lei e non está tergiversando ou cambiando esas probas? Porque, señor Bea, eso é unha proba. E hai unha cuestión que en dereito se chama, en dereito hai unha cuestión que, señor alcalde, por favor, señor alcalde, en dereito hai o que se chama custodia de proba, e vostede está recoñecendo que unha empresa privada está gestionando eses vídeos e está nos dicindo que eses vídeos despois, esa empresa privada que é a que recauda, a que lle paga o Concello, eses vídeos despois lle dá a policía e é a policía que sanciona. O acabamos de escoitar todos aquí. E entonces eu lle estou dicindo que nos xenera dudas de que ese sistema sea realmente legal. Nos xenera dudas de que aí se este custodiando a proba como se ten que proceder. E, polo tanto, son ese temas, as dudas que nos estamos plantexando. Di que os veciños pediron semáforos. Non lle vamos a discutir, pero estou convencido que non pediron estes semáforos. Pediron outro tipo de semáforos. E despois vostede falaba incluso de que, claro, é que o xulgado dá razón. Claro que dá razón, porque feita a lei, é feita a trampa. É que aquí non se multa por un exceso de velocidade, como vostede está dicindo. O que se multa é por saltar en vermello. E ante saltar en vermello, pouco hai que facer. O que nós estamos discutindo, que non se entera, e parece ser que o resto do goberno non se quere enterar, é que cuestionamos seriamente que ese sistema en salto en vermello primeiro funcione e que sea viable e que desde logo este garantizado. É o que lle estamos cuestionando. E como nos xenera moitísimas dudas toda esta cuestión, porque non estamos convencidos, e vostede acaba de dicir, porque a máis nadie, ningún ente externo, organismo externo, ten a obligación de controlar eso, pois máis dudas nos xenera. Ante toda esta situación, dicimos, claro que hai que ter medidas de seguridade no Concello do Grove, faltaría máis. E o que fagan outros concellos, pois outros concellos, fala vostede de Lugo e falaba de Pontevedra. Oye, o Gallao Grove fora Pontevedra, premiada a nivel mundial con un modelo urbanístico que xa quixéramos todos. E lle convido a que esta tarde mismo, cando acabe esa rolda de prensa que vai facer para explicar este plan de seguridade e os semáforos, lle convido que vai a Pontevedra e vaya pola circunvalación do río Lérez e me conte os badéns e os semáforos que hai que cambian. Fágao. Pontevedra, e é un exemplo mundial. Polo tanto, esos sistemas tamén funcionan, porque se está demostrando en concellos como Pontevedra que vostede falaba. Polo tanto, está clarísima a situación, e por eso quería mostrar este debate. Está obcecado con este sistema e non valora ningún máis. O acaba de dicir aquí, non é partidario dos badéns. Vostede sabrá por qué. Terá unha cuestión sobre ese sistema. E, por certo, os técnicos que nos consultamos, a diferencia do radar e do semáforo é que o radar si multa por exceso de velocidade e as multas económicas e a retirada de puntos por exceso de velocidade van escalonadas en base á velocidade e é diferente a este sistema de semáforo. Ti saltas o semáforo indo a 55 e a 120
a multa é a mesma e a retirada de puntos é a mesma. Polo sistema de radar, ti vas a 70, pagas unha sanción porque tens que pagala, claro que sí, pero non hai retirada de puntos. E vas a 120 e posiblemente teñas un suicio, porque estás cometendo un delito. Esa é a gran diferencia, por poñer un exemplo do que é o control de velocidade por radar, e non este sistema que vostede quere. Así pois, que lle estamos dicindo? Hai outras alternativas. Nós queremos seguridade no pueblo e lle estamos comentando que non apoiamos, non defendemos esta que vostede tan obcecadamente defende. Por lo tanto, e por último, vamos a ver, espero, insisto, que o Gallá este grabado, que nos diga no, é que ahora no grave vamos a fomentar que a xente veña aquí a beber e que vaya 220 km por hora. Hombre, a ver, seamos serios, hombre, e se eso non é demagoxia, pois entonces, por favor, quen está discutindo eso? Quen está discutindo que non haya controles de velocidade polas carreteras, polas autopistas? Pero vostede nos escutou a nós, vostede nos dixo a nós que esa cuestión era o que lle estamos dicindo é que moita xente, e iso é unha realidade, que por certo non nos negou, moita xente que veu a visitar a festa do marisco no ano 2014 saleu sancionada, entre outras cousas, porque como pasa en moitísimas localidades, hai un sistema de posta en vermello e cando ti te acercas e reduces cambia en amarelo. E moita xente coa que pudemos falar nos trasladaba eso. Ahora, vostede o que quere, pero dígame se non é certo que nos 15 días da festa de marisco foron alá máis de 1000 sancións. Ese dato, usted está inventando. Inventando. Pois hai de demostrarlle que é verdade. Non. Voulle demostrar que é verdade. En calquer caso, claro que sí que non se pode permitir que por un casco urbano ninguén vai a 120, 160, 200, nin a 90. Quen está discutindo eso? Quen está negando eso? Ahora, é a súa opción, e polo que vexo, a opción deste goberno. Semáforo en vermello, e con esta situación, alleos totalmente ás demandas sociales, ás críticas, ás dúbidas que o sistema, por moito que quera defender, nos plantexa, e estemos claro que esa é a súa opción. En definitiva, lamentamos sinceramente que esta sea a proposta do goberno, lamentamos que o goberno non se abra a discutir outras opcións, e nós sí que vamos a seguir defendendo o modelo que hai en outras cidades e en outros povos, e que tamén funcionan para controlar a velocidade e o respeto dos peóns. Agora, vostedes din, eso sí, desde logo as contas cadran porque en 6 meses levan 320.000 euros recaudados, e que vai a pasar a ser posiblemente a maior fonte de ingresos do Concello do Grove. E así como di que en Lugo e en outros sitios parece ser que están instalando, xa instalaron, tamén non diga só unha parte, diga outra. Cantos concellos están empezando coa retirada deste sistema polos problemática que está empezando a xerar. Parla, póñolle un exemplo, Parla, e en Cataluña varios, e se está cuestionando, e incluso en Bilbao tomaron decisións que se estaban dando conta que non eran correctas. En definitiva, nos quedou claro. Queríamos abrir un debate e estamos totalmente posicionados os diferentes partidos políticos. O goberno, o señor Bea, defenden este sistema, nós non defendemos, consideramos que hai outro. E para nosotros esta é a conclusión política máis importante desta moción. Moitas gracias. Eu pouco máis reiterar de que estes semáforos non melloran a seguranza no casco urbano do Grove, son de saída. Vostede aquí falou en varias ocasións de darlle volta, entón quixera tomarlle a palabra. Vai polo menos vostede darlle volta e poñeros de entrada no casco urbano ese semáforo? Sempre dixemos, desde o principio, que o sistema era vivo. Toma ese compromiso a partir desta moción. Poderamos cambiar ou modificar ou poñer radares ou cambiar. Non, eu tomo de palabra, non me explique nada. Sí, a resposta é sí. Valle cambiar, valle dar a volta. Bueno, pois por lo menos esta moción, este debate, pois valeu para algo. Valeu para algo e vamos a ver que mellora hai na seguridade de entrada no casco urbano ese cambio que vostede dá. Pero nós seguimos apoiando esta moción de retirada total, pero menos se hai ese peldaño pequeno, pois por lo menos as mocións son para algo e para que non só lle pasen o rodillo por encima. Nada máis. Só aclarar que cando falamos das imaxes, da custodia, todo isto que todo é botar
por enriba da empresa privada pouco máis, que son unha mafia que ven aquí ao que ven, que falsifican a información, que cambian as grabacións, todo o que di, teño que decirle que a propia DGT, o sistema de radares deste país está gestionado por unha empresa privada. Nada máis. Sí, moitas grazas. Vou a manifestar a postura de Alternativa Meca. Eu entendo de que cando estamos falando de seguridade viaria estámonos, neste caso, ceñíndonos á problemática que están a suscitar os semáforos que están ubicados nestas dúas rúas. Pero entendo que o análise da seguridade viaria ten que ser extensivo a todo o municipio, tanto a parroquia de San Martiño como a parroquia de San Vicente. Eu son partidaria e defensora de que se instauren as medidas de seguridade as máximas posibles que se poidan dar. Vostedes recordarán, os que están ao tanto da vida política, pois que quizáis os maiores enfrentamentos que no mandato pasado tiña eu co goberno anterior era precisamente porque a mí sí me gustan os badéns. Eu son defensora de que haxa badéns neste concello. Hai que lle dar, como en tantas ocasións, pois tamén a benvida ao Grupo Socialista e a outros que agora, pois parece ser que esa é unha das medidas que hai que estudiar, pero hai que recordar, hai que acudir ás hemerotecas, hai que acudir ás actas municipais para saber que este non é un descubrimento ningún e que é unha medida que tamén se debe instaurar. Recordo perfectamente que tivemos aquí neste concello unha xuntanza a raíz das demandas todas que se estaban a facer coa delegada galega de Stop Accidentes e compartíamos que sí que era unha das medidas que debía de haber os badéns. Eu considero que sí debe de haber badéns en outras zonas do Grove, como non, pero este semáforo tampouco me parece que sexa unha medida errónea. E non me parece que sexa unha medida errónea dende o momento que estamos vendo que esas denuncias están a disminuir. Certo é que cando a todos nos toca no bolsillo, pois tratamos de evitar, sobre todo as sabendas que hai unha medida que ten repercusións tanto económicas como no carné de conducir. Pero entendo de que neste asunto, como noutros, pódose chegar a un consenso. Seríamos quen de decir que o que sí, que parece que non estamos a dicir, é que hai que someter esta, como calquera outra medida para a población, a todos os controis da máxima legalidade. E sí, hai que exixir ás empresas, como a todas que prestan servicios neste concello, que nos den as maiores garantías de legalidade, tanto no funcionamento do sistema como no sistema de protección e de custodia de datos, que é algo que parece que se di e que vai a quedar así. E despois, por outra parte, insistir e incidir nesas campañas de concienciación, como se sinalaba. Eu penso que é algo que estamos deixando así algo pasar. Se eu algo que teño que reprochar aos semáforos é que vayan acompañados de sancións económicas. E se se pode estudar que se poidan esas sancións económicas computar por servicios á comunidade, eu diría que é algo que non deberíamos deixar de lado, porque cando se comete unha infracción, ao marxen de cuestionar se se cometa 120, lóxicamente son gradacións distintas, pero a mesma infracción é saltar un semáforo vermello independentemente da velocidade. E, polo tanto, cando se comete unha infracción, esa infracción debe de ir acompañada de un castigo. Entendo que a sanción económica, pois o mellor non é a máis propicia, pero tampouco podemos dicir que porque se salte un semáforo en vermello o que comete esa infracción ten que quedar como así nada. Entón, pois, eu sería partidaria de que sí se poidese estudar a posibilidade e a viabilidade de condonar esas sancións económicas, sancións administrativas con repercusión económica, sempre que, claro está, o solicitara voluntariamente o infractor por traballos en beneficio da comunidade. Entón, pois, penso que estaríamos a afastar de posicionamentos políticos e podíamos estar a falar de seguranza, que en definitiva estou máis que segura que é o que nos interesa a todos os que estamos aquí. Por eso, entón, esa oferta transaccional, non sei se se estima, se non se estima,
Ahora, Sí, non vamos a estimar unha moción transaccional que nos di que hai que pedir a Dirección Xeral de Tráfico que cambie a lei para non sancionar económicamente. A día de hoxe, coa lei na man, o que temos que facer, se non queremos que esas sancións sean económicas, hai que retirar esos semáforos. É a única vía que temos e é o que lles estamos propoñendo. A partir de aí, todo o demais é discutible, pero nos están dicindo agora un membro de goberno que está a favor dos badéns, que está a favor de que non se sancione económicamente, que se cambie por actividades sociales, e resulta que a única forma que a día de hoxe non se sancione económicamente é a retirada deses semáforos. Vemos que non están por a labor, polo tanto, vamos a votar a moción tal cual está. ben, pero non sen antes facer a última... A moción é do PSOE. Sí. Eu non lle vou a modificar a moción, pero ni unha coma. Iso teño claro. Non teño... Pero... Pecha quen defende a moción. Xa o fixo. Xa o fixo. E podo facelo unha cuestión nada máis, porque facía vostede unha afirmación precisamente fai un momento que decía que o goberno non se habría ninguna outra opción. E iso non é certo, señor Cacabelos. Isto xurde no pleno anterior, o de fai un mes, cando vostede facía unhas preguntas sobre este tema, e lle ofertei a posibilidade dunha xuntanza para falar, para tratar sobre o asunto e poder chegar a algún acordo. Aceptou-no, pero lexos deso, resulta que cando se convoca a xuntanza, 2 días despois vostede mete por rexistro unha moción, que é esta que tratamos hoxe, o cal, de alguma maneira, xa sería a intencionalidade de rachar esa posibilidade de acordo, cousa que demostrou logo na propia xuntanza cando non quixo prácticamente nin escoitar digamos as argumentacións que ali se facían e se levantou e se marchou, non? Pero, bueno, o certo é que no noso Concello o índice de accidentes, pero de accidentes moi graves é, bueno, agora xa non tanto, pero chegou a ser moi grave, moi importante. A vostede como alcalde creo que tuvo que sufrir algúns, a verdad que realmente tráxicos, non? E isto non é agradable para nadie, porque máis alá do efecto recaudatorio que traen este tipo de medidas que si as hai, pero, bueno, sucede no tráfico e en outros moitos máis eidos da vida, non? Parece que se non é así a través de sancións que non somos capaces de aprender a respetar as normas. Pero certo é que eses índices chegaron a ser altísimos e hai rúas, como xa se nombraron aquí, como Alexandre Bóveda, que ese que tocou a vostede, e os datos que dou son certos, donde un vehículo a pouco máis de 40 matou un rapaz. Isto fai poucos anos, verdad? En Luisa Mestre, os atropellos nesta rúa é que van... Pero por favor, un despiste, precisamente. Un despiste, foi unha persona maior. Por favor, cállese. Na rúa Alexandre Bóveda son incontables os accidentes, igual que en Luisa Mestre, donde, curiosamente, non se contan as incidencias que ten habido diante da Escola Infantil das Monxas, que todos coñecemos. Todos coñecemos, e non sei por qué nos empeñamos en facer a vista gorda con respecto deste tema. E non fai nin 2 anos, un coche a 45 km por hora encima dun paso de peóns saltou 2 metros polo aire a unha rapaza que estuvo varias semanas debatiéndose entre a vida e a morte. Pero, bueno, relatorios destes podríamos estar contando unha morea deles. En Ardia, outro lugar certamente problemático, e a Avenida do Conde nin que decir ten. Por tanto, a verdade é que máis alá dos axustes que se poidan facer para mellorar isto, que, bueno, chama a atención tamén que se é pa dentro ou pa fora, en vez de pa dentro, xa damos por bo
o sistema, pois bueno, Non. vale. Non. Estes datos non son demagoxia, non quero decir que amén do efecto ese que tanto incide nel que é o recaudatorio, non hai que olvidarse do verdadeiramente importante que é a seguridade das persoas. Vamos a votar si a moción se vai a votar tal cual está redactada, non permite que a podamos apoiar, o sentimos. Votos a favor da mesma? Votos en contra?